de todo o traballo que estamos facendo nesta casa, en prol da igualdade, poñendo as mulleres no lugar que nos corresponde, loitando porque se recoñezan o papel destas mulleres na historia e que se recoñezan os nosos dereitos. Sen Isaura, o Departamento de Igualdade da Deputación de Pontevedra non sería o mesmo. Ela é unha muller comprometida que traballa arreo e que ten sido capaz de estruturar un área de igualdade na Deputación de Pontevedra que se ten convertido nunha referencia do feminismo, nun compromiso claro, unha gran prioridade. Muller excepcional, gran viguesa, que dedicou parte grande da súa vida a defender a cidade de Vigo e as súas xentes. Gran corazón que sempre impulsou a atender aos que máis o necesitan. Os dije que iba a dejar hablar el corazón. Y yo tengo unas creencias muy raras. La muerte no existe. Se va el cuerpo, pero quedan las energías.